Defendemos, por tanto, que as axudas públicas vayan dirixidas a aqueles emprendedores, a aquelas empresas que teñan na súa folla de ruta a innovación e o coñecemento como lugar prioritario. Aquelas empresas que, e aqueles innovadores que, por tanto, fagan só o que non sabemos facer. Non se trata de producir o que todos saben producir, senón que trátase de facer aquilo que só nós somos coñecedores e sabemos facer. Pensamos que un pacto que garantice un financiamento plurianual blindado, que sexa un plan, por suposto, ambicioso e que faga do noso país un país donde a sociedade do coñecemento, a cualificación, a formación, a tecnoloxía, o científico ocupe un lugar preferente. Por suposto que xunto a isto defendemos que Galiza xestione esas políticas de innovación e da sociedade do coñecemento. Creemos que a descentralización desas políticas favorecerá que todos os innovadores e os emprendedores deste país teñan un trato por igual. Por suposto que un obxectivo importantísimo para o BNG é eliminar e rachar a fenda tecnolóxica que diferencia as dúas Galizas, a Galiza do interior e a Galiza máis desenvolvida. Por tanto, creemos que unha aposta decidida por rachar esa fenda, por suposto, debe ser a xestión directa que Galiza teña poder e que Galiza teña a decisión de poder facer unha sociedade do coñecemento, porque nós coñecemos a nosa realidade e, por tanto, o futuro está no coñecemento, na sociedade, no cambio de modelo productivo e que, dende logo, Galiza xestione todos os fondos que faciliten a senda da recuperación económica e rachar e poder sair da crise económica na que estamos.